Conta-me, filho. Mire, eu máis que confesar o que quería era un consello espiritual. En que te podo aconsellar? Mire, padre, eu, cando o goberno saca unha lei que vai contra a moral e contra a igrexa, que ten que facer unha boa católica como a mí? Vaya, unha boa pregunta e de moita actualidade. A nosa xerarquía defende a desobediencia civil dos católicos cando a lei vai en contra das nosas crenzas. O aborto, a eutanasia, a materia de educación á cidadanía, a unión homosexual. Ai, non, mire, eu no aborto non lle ando. A eutanasia, non sei ningún que é. E depois, a esa de educación para a cidadanía, a miña Betty, que é a que anda na escola, non pisa esa clase, bueno, nin esa nin ninguna das outras. Pois, descartado iso, non terás nada que ver co mal chamado matrimonio gay. Mire, nós contra vosos asolaliños non temos nada que decir, eh? Porque esta anduvo co mareguita do Ultramarinos e máis ninguén lle dixo nada, mas non se casou con ela, pudo. Sin embargo, casouse co idiota do camionero. Para que está aí? É a miña amiga víbora que me veu acompañar. Pero onde se veu vir o confesionario en comandita? Deus bendito! Está desespidas! Pois sí, é que o presidente Touriño sacou unha nova lei que di que... Os gobernantes nin caso! O César o que é do César e a Deus o que é de Deus. Non, non, xa lle facemos caso a usted en todo, señor padre Casares. Casta, vemos ese canal que nos dixo usted que mirará. Eu o canal non o vexo, O canal teño que confesar que non o vexo porque eu sou moi de Galloso e moi de Piñeiro. Eu sin a galega, é que verdade está moi enganchada. Non mesturedes. A igrexa non ten nada en contra de que vexades a galega. Pero de ir espidas pola rúa, iso é outra cousa. Sí. Mira, o pudor é un sentimento puramente humano que nos diferencia dos animais. O buque! A ver como vos lo explico. O principio dos tempos, alá no paraíso, antes do pecado orixinal, Adán e Eva ían espida. Pero Eva, miña compañeira, outro día de felicidade aquí, no paraíso. Sí, xa ves, ala, outro día máis. Eva, que periquita. Xa está a pesada da víbora esa molestando. Non lle fagas caso, muller. Non ves que é o único que quere chamar a atención. Pasa dese piroliñas. Ven para aquí, eu son todo rabo. Mira, non aturo máis, eh? Vou dicir algo, como mínimo. Pois vai falar con ela. Pero non sexas tan duras, sabes que temos que respetar a todas as criaturas de Edén. Tranquilo, cariño, te tranquilo. Que, nena? Animaste un kiki? Vas verte, kiki. Ai, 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 para, para, ai, ai, ai. Eva, Deus creouna porque eu estaba aquí moi solo para iso. E nunca yo poderei agradecer demasiado. Porque, bueno, para mí foi unha bendición. Bueno, para mí e para o resto de criaturas do paraíso, eh? ¡Eh, chiquitín! ¡Deus, que milagre! Que tal, home? Como vai todo? Pois nada, como a quen di aquí no paraíso. Que pavero. Eva? Aí atrás, home, falando con esas serpentes linguadas. Oh! Oh! Deus, un anaco de pan. Fíxonos a súa imaxe e semellanza. Por eso nos tamén somos vos e incapaces de facelo mal, eh? Adán, mira que creo que imos ter que marchar do paraíso. Que marchar? Pero onde imos ir? Sí, fai as maletas e marchamos, marchamos. As maletas? Pero que maletas se nos non temos roupa? Pois co posto, pero temos que marchar. Que tío, xa che contarei, viña, arranca, arranca.